A min sacaronme con forceps. Miña nai foi a primeira vítima. Eu tiña así como unha cara de mel, o pelo crecho. Miña nai tiña calor, desa calor bochornosa que se pega, esa calor de quero rematar con todo, esa calor que agora entendo. Pero eu non entendía nada. Miña nai foi a primeira vítima. Aprendín logo de tempo que case todo ten que ver coa perda. Hai un peirao que non chegamos nunca, somos case sempre Ulises, somos Ulises e Penélopes, case sempre no peor momento. Hai pouco que poidamos escoller. Este corpo non está feito para as masas. Este corpo non está feito para a loita libre. Este corpo que berra en alto con vergonza, porque a vergonza é tamén unha vítima. Este corpo que saco con forceps da guarida, este corpo en loita libre. E miña nai foi a primeira vítima. Eu non sabía da calor bochornosa, da calor que se pega a miña nai, foi a primeira vítima e despois fun eu. E comprendino todo, a perda, o roto, a vergonza, as vítimas, o silencio. O silencio sempre, porque despois do forceps hai que calar. Porque despois do forceps é unha histérica, é un despoxo, é unha vaca. Eu agora tamén son unha vaca. Non parín, pero perdín moitas cousas, algo así como membros. Teño feridas en sitios que non se ven, non collerían tatuaxes para tapalas todas. Escribo, ás veces, e outras veces non escribo e penso que non vou escribir máis así, tamén con forceps, as palabras, como agora. Outras veces, a vergonza. Outras veces, sí que escribo, sí que muxo, e ao final case todo ten que ver coa perda. E hai tamén que escribir das cousas lindas, das mans agarradas, das noites de febre, do vestido que chega á casa tan tan sucio e tan contento. Pero a pesar de todo, miña nai foi a primeira vítima. Eu fun despois, e a calor bochornosa das sabas, e tantas cousas que teñen que ver coa perda. Así eu, filla, sempre en loita libre. Así, malia que este corpo non estea deseñado para isto, e así coa vergonza e a loita libre, e tamén con este forceps, racharmos co silencio, eu e mamá e todas as mulleres que somos, racharmos co silencio como a única batalla que poderemos gañarlles. E rara vez atopo o espazo en branco para non dicir o que non coñezo. É importante saber o que non coñezo, como saber que a única certeza chegará coa morte e non haberá testemunha a quen contarlla. Non me gusta a xente muda porque non reclama nada nin ten febre. Eu estou sempre ao bordo, mirando pola fiestra. Non me gusta a xente muda, a xente muda non mira pola fiestra, a xente muda senta no sofá, déixame aquí, déixame aquí, un silencio. Non é unha boca muda, non é un embigo mudo. Eu quero coñecer dende un idioma de ancestros, estudo idioma, historia do idioma, un idioma como unha pirámide, un idioma como un músculo, non me gusta a xente muda. Eu latexo o idioma, estreo o idioma, sempre ao bordo, mirando pola fiestra, unha mai cun neno que chora, o ruido do neno que chora, o silencio, xa non é silencio, como dicir o que xa non sabes que non sei. Quero trasvasar o idioma, arrocar o idioma, maldita xente muda, maldita, quero desprender o idioma. Pero como explico ollos repugnantes? Ollos repugnantes e viscosos de pescada, corpo de pescada en pedazos de xeo. Como digo, o noxo e a tortura.
Rara vez atopo espazo en branco, para non dicilo bordo. O bordo é un animal trifásico e ausente que berra como a veciña de miña mai, exactamente como a veciña de miña mai, cuns tacos moi grandes e moi limpos. Como idioma, como limpar os tacos co idioma, como unha psicofonía deste bordo. Baster frío, baster frío, colle unha chaqueta, baster febre, maldita xente muda, sentada no sofá. Maldita, o idioma non comprende o rótulo de fé, nin a forma na que non te despediches pola noite. O idioma, e eu descanso o idioma, escarallo o idioma, canto o idioma, teño dúas pernas feitas polo idioma para que más leas. Maldita xente muda, mira polo fiestra en branco, como se mira dende un pesebre. Non coñezo pesebres, non sei o que é un pesebre. É importante saber o que non coñezo. Ninguén quererá estas dúas pernas con sabor a morte cando esvaren a certeza. Nin sequera os mudos virán o rescate deste espazo en branco.